neste inicio de campaña, cal van a ser os, as principais apostas da, do BNG, os puntos fortes? O Bloque Nacionalista Galego afronta a campaña con todo entusiasmo. Faremos unha campaña de propostas para facer frente aos problemas que teñen os veciños e as veciñas dende os concellos, tamén propostas frente á crise económica e a política da dereita que está levando o noso país a cifras de paro nunca vistas, non? Polo tanto, faremos campaña a pé de rúa, explicando as nosas alternativas e, dende logo, sendo conscientes de que hai que frear a dereita. A alternativa a dereita en Galiza é o Bloque Nacionalista Galego. Sí, o que pasa é que tamén moita xente pois agarda unha campaña mellor pois con moito barullo político, non con moita refriega política. Se intentará rebaixar un pouco o tono ou despois do visto onte pois vai a ser esa tendencia? No, vamos a ver, eu creo que Partido Popular e Partido Socialista, na medida en que non teñen alternativas que dar, son os responsables da situación económica e social, unha no goberno central e outros da Xunta de Galiza, e polo tanto prefiren a campaña do ti máis, da descalificación, pero sin alternativas. Nos, nas nosas posibilidades modestas, dende logo trataremos de falar de cousas que afectan as persoas. No caso dos concellos, falaremos da supresión das deputacións, da eliminación do canon injusto da auga, dende logo do financiamento dos concellos.